Veña, Son Goku, prepárate. Demóstramo que aprendiches estes últimos 3 anos. Sí. Adiante, que gañe o mellor. Parece que o combate se vai desenrolar no aire. Tensian ataca cun golpe terrorífico e Son Goku devolve cunha potencia extraordinaria. ¡Que emocionante! Oh, que pasou? Esvaíronse os dous. Isto sobrepasa todo o imaginable. Os dous loitadores fixéronse invisibles e non sabemos o que pasa. Gañe quen gañe, vai ser un duro rival. Yamcha, eu non vexo nada. Ti sabes quen vai gañando? Non. Seguro que gaña Son Goku. Ten que gañar el.